Ei, vistes o que teño aquí? Vistes o que teño aquí? Aínda non mandaches iso? Vai votar, home! Espera aí, vos xa votastes todos? Homen, eu hai 4 anos que estou a espera deste momento. Eu hai 20 anos, cando vim para Portugal, era porque non había chollo na Galiza. E agora continuades a vir polo mesmo. É que a outra alternativa é encadear contratos precarios, como fan coas enfermeiras ou as investigadoras. A ver, propoñovos un xogo. A ver que me diz o nome de 3 grandes industrias que fexasen recentemente na Galiza ou estexan por fexar. Poligal. Oh, boa! Pois Barreras e Vulcano andan aí, Agora algunha iniciativa empresarial promovida pela Xunta que funcionase. E vos xa imaginastes que na Galiza pudésemos usar o galego coa mesma naturalidade que usamos aquí? Diga 22. 22. Muito bem. Boa, neno, tantos meses sen ouvir con leche. Se promovésemos o ensino do portugués na Galiza, mesmo que sexa no ensino básico, iso é que era. E se non tivésemos que facer 11 horas de viaxe para Lisboa, porque faltan 30 km de vía por arranxar, tamén era bon. Era, mas en Madrid só están interesados en que as nosas empresas tributen alá. Home, e el marisquito, que nós ben que ficamos aquí para non levar o virus para a Galiza e outros moita presa teñen por abrir. Non podedes ficar na casa, senón despois non vos queixedes. Sabedes o que vos digo? Que o meu voto xa está aquí. E co meu voto, o voso voto, e de todas as galegas que van votar no BNG o día 12 de xullo, imos ter presidenta. É a hora de votar BNG.